Boas tardes. A provincia de Ourense vai contar con 5 novos centros de saúde. Levantaránse na cidade, na Rúa, Muíños, Bóboras e no Carballiño. Buscan reforzar a atención primaria na provincia galega coa poboación máis envellecida, onde a media de idade supera os 51 anos. A súa construción aprobouse no Consello da Xunta que se celebrou en Celanova. Da reunión saen outras dúas iniciativas destacadas: destinar 31 millóns de euros a mellorar a rede de estradas e 18 millóns para ampliar o polígono de San Cibrao. E se tiveron que facer algunha xestión pola internet, de seguro que os sufriron. A caída de Amazon está provocando miles de incidencias en todo o mundo. Dende primeira hora da mañá hai fallos en redes sociais, webs e aplicacións. Está a afectar as transaccións bancarias. A de Amazon é a maior rede de servidores na nube do mundo. En París, os milleiros de turistas que facían cola esta mañá para entrar no Louvre quedaron coas ganas, porque o museo vai permanecer hoxe pechado despois do roubo de película a cargo de 4 encapuchados que as forzas de seguridade continúan buscando. En apenas 7 minutos entraron por unha fiestra e levaron 8 xoias imperiais de valor incalculable. O presidente de Francia promete recuperalas e reforzar a seguridade do museo máis visitado do mundo. O Camiño de Santiago volve a romper o seu propio récord. Hoxe superouse a barreira dos 500.000 peregrinos, máis dos que chegaron en todo o ano pasado. E a Compostela medio millón selouna Jairo, natural de Bogotá. Moi emocionado, conta que perenigrou co seu fillo en homenaxe á súa esposa, que faleceu sen poder cumprir o soño de facelo camiño. La llevamos espiritualmente, nos acompañó en este recorrido y nos guió y nos dio fortaleza, y siempre quisimos cumplir fuera como fuera. Durante a mañá, chuvia deunos un pequeno respiro, pero a medida que avance a tarde volverá a repuntar coa chegada dunha fronte. Unha situación que vai provocar que se activen avisos por acumulados de auga importantes en puntos da costa da Coruña e en toda a provincia de Pontevedra. Tamén o vento do suroeste vai deixar en aviso zonas do litoral norte. A provincia de Ourense terá 5 centros de saúde novos e acometeránse melloras na rede de estradas. O Goberno galego reunido en Celanova quere impulsar as infraestruturas e para isto destinará 1.700 millóns de euros dos vindeiros orzamentos. O Goberno galego reúnese en Celanova e fai balance de como van as axudas para os afectados polos incendios. Na provincia de Ourense presentáronse 129 solicitudes por danos en vivendas habituais. Resolvéronse case un 30%. 37 son na provincia de Ourense por valor de 2,7 millóns de euros. Cifras que contrasta coas axudas do Goberno central. Axudas que a día de hoxe non están ni siquiera convocadas e estamos enfilando o final do mes de outubro. A Xunta tamén acordou construir 5 novos centros de saúde na provincia, un na cidade e os outros 4 na Rúa, Muíños, Bóboras e o Carballiño. E 1 de novembro comezará a funcionar a nova unidade do Ictus do Chou, a quinta en Galicia. E vai supoñer 6 camas de hospitalización, 8 profesionais sanitarios traballando nesta unidade e, en todo momento, garantida a presencia de polo menos un neurólogo 24 horas ao día, 365 días ao ano. En canto á mellora da rede de estradas, destaca a que se vai a cometer na que comunica a Gudiña coa Rúa. Candaela tamén recibiu visto bo o trazado definitivo da Ronda Leste de Ourense, que vai reducir o tráfico no casco urbano. Complementaremos esa circunvalación por o sur e por o leste, e moi importante, eliminaremos tráfico que a día de hoxe discurre pola cidade ourensá. E finalmente verán a luz as obras de ampliación do polígono de San Cibrao das Viñas. A Xunta calcula que en total o vindeiro ano destinará á provincia de Ourense máis de 1.700 millóns de euros. Mentres o Goberno galego se reunía en Celanova, en Santiago, no Parlamento, os orzamentos de Galicia para 2026 comezaban a tramitarse. O conselleiro de Facenda entregoulle ao presidente Santalices o proxecto de presupostos. Supera os 14.000 millóns de euros cun gasto centrado nos servizos sociais, sanidade e educación. A Xunta mantén as baixadas de impostos aplicadas estes anos e aplica 5 novas. Para Miguel Corgos, o máis importante é darlle aos galegos certezas e estabilidade. Por iso,
O Goberno galego reafirma o seu compromiso de poñer a estabilidade política e institucional ao servizo dos galegos e das galegas, para seguir achegando certezas a familias e empresas nun contexto de incertezas como que estamos a vivir. Os orzamentos están no Parlamento, agora quedan 2 meses por diante para que os grupos poidan facer as súas achegas a ese texto. Pero esta mañá os portavoces da oposición xa se posicionaron en contra, Xesús. Sí, hola, que tal? Pois, como acabas de decir, entraron esta mañá na Cámara Galega, entrou ese proxecto de orzamentos do Goberno galego e a oposición xa se manifestou en contra, algo que de alguna forma adianta o sentido do seu voto. Din que son unhas contas insuficientes. Recollen sobre todo un dato, aumentan un 2,1% respecto das contas deste ano, mentres que seguramente pecharemos o ano cerca do 3% de inflación do coste da vida. Porén, o Grupo Popular di que Galicia se está a convertir nunha normalidade extraordinaria, un lugar onde un goberno é quen de presentar un proxecto de orzamentos, tramitalo na Cámara Galega e, ademais, que entre en vigor o próximo 1 de xaneiro. A previsión, tal e como din a Xunta de Galicia, é que se incrementa un 2,1%. O IPC este ano vai a pechar en torno ao 2,8-2,9%. A previsión é que non van a crecer tal e como está crecendo a economía. Estes orzamentos son o reflexo dun goberno sen iniciativa e que mantén Galiza en punto morto. E Galiza non pode estar cun goberno que conduce en punto morto. Galiza necesita uns orzamentos que teñan estrategia e proxecto de país para avanzar, e isto é xusto que non teñen os orzamentos do Partido Popular. Iniciamos unha tramitación que nos levará ata a súa aprobación a finais do mes de decembro para cumprir co obxectivo ao que xa estamos plenamente acostumados os galegos de que Galicia poida iniciar o 2026 con novos orzamentos aprobados en tempo e forma. Unha situación totalmente oposta que sufrimos a nivel estatal, cun goberno débil e sen o apoio parlamentario suficiente para sacar adiante os orzamentos do Estado. Moitos xo notarían, a de hoxe está sendo unha xornada complicada para facer transaccións por internet. Unha caída en todo o mundo da nube de Amazon provoca fallos en milleiros de webs e aplicacións. Os erros afectan a empresas e particulares e entre os servizos máis prexudicados están a propia plataforma de venda en liña de Amazon, pero tamén a súa aplicación de inteligencia artificial Alexa, videoxogos en liña ou servizos bancarios. María. Si, foron milleiros de incidencias os que se rexistraron en todo o mundo dende as 9 da mañá por un erro, ao parecer, con orixe en Virxinia do Norte. Amazon asegura agora que o problema está solventado, pero haberá que agardar dun xeito paulatino para chegar á normalidade. Páxinas web e plataformas digitais, sacar cartos con tarxeta ou mesmo ir ao caixeiro convertiuse esta mañá nunha misión imposible. E non foron os únicos erros, tamén a venda de entradas para concertos, como por exemplo o de Aitana, La Oreja de Van Gogh, ambos os dous con citas este mesmo verán na Coruña. Que non cunda o pánico, todo ten solución. Este segundo grupo xa anunciou que porá a venta as entradas esta mesma tarde ás 4. Outro punto de interese témolo hoxe, en Madrid. O Goberno recúa e fai unha nova proposta na suba das cotas dos autónomos. Atendan, porque habería 2 tramos. Os que cobren menos de 1.700 euros ao mes pagarán o ano que ven a mesma cota que este ano. Terán a conxelada. O resto terá unha suba de entre o 1 e o 2,5% na cota que paga. O Goberno presentou este luns a súa nova proposta aos axentes sociais. Lo apoyamos, pero no es suficiente. A Asociación de Autónomos apoia esta nova táboa de cotas pro ano que ven, pero non lle dará o visto e prace mentres non consiga outras prestacións pro colectivo. Apelo a la responsabilidad de los representantes de los colectivos autónomos y tamén de los grupos políticos. Teno difícil a ministra cos axentes sociais e tamén cos partidos no Congreso. Nada de congelación. A Podemos non lle abonda, pide que baixen as cotas dos que menos gañan e niso coinciden co PP. No hai discurso de progreso que justifique asfixiar al que produce.
Nas últimas horas, o Goberno tamén lles enviou aos axentes sociais outra proposta, neste caso do Ministerio de Traballo, de permisos laborais. Os sindicatos non lles gustaron as formas. Canal que evidentemente non podemos aceptar dun WhatsApp. Reuniránse o 5 de novembro no Ministerio. Yolanda Díaz propón subir o permiso por falecemento de familiar a 10 días, que poderán collerse nas 4 semanas posteriores á morte. Tamén crea un permiso de 15 días para asistir a familiares en coidados paliativos e outro día máis para acompañar a quen vai a recibir a eutanasia. Hoxe comezou a campaña de recolleita do ourizo de mar aquí en Galicia. Hoxe, precisamente neste porto de Pedras Negras no Grove, puidemos falar cos buceadores que traían eses primeiros kilos deste prezado produto non só na gastronomía galega, senón tamén fora das nosas fronteiras. Nun Sintres vemos que nos contan deste comezo de tempada. En tribunais, a peza principal do caso Gürtel chegou hoxe á Audiencia Nacional 16 anos despois. Os principais implicados, 20 dos 26, recoñeceron os feitos e pactaron coa Fiscalía a cambio dunha condena menor. Anticorrupción solicitara inicialmente 77 anos de prisión para cada un dos acusados. E dun caso a piques de pechar a outro do que seguimos coñecendo novidades. O xuiz que investiga o caso Coldo chama a declarar como testemuñas o que fora xerente do PSOE, Mariano Moreno, e unha traballadora do partido. Quere que expliquen os pagos en metálico a favor do exministro José Luis Ábalos e o seu asesor Coldo García. Hoxe coñecéronse novos documentos destes pagos. Os novos documentos que saen á luz forman parte das follas de liquidación dos gastos de Coldo García, o que fora asesor do exministro José Luis Ábalos. As probas mostran que o PSOE puido efectuar entregas en efectivo sen refletilas na contabilidade oficial. As cifras apuntan máis de 7.000 euros de desfase, que se suman outros 20.000 euros xa detectados pola UCO. Dende o Goberno restanlle importancia. Son cantidades tan menores que se aclararán, como se están aclarando todas las cuentas que tienen que ver con el Partido Socialista. Unhas aclaracións que tamén reclama o socio de Goberno de Sumar, que polo momento limita o alcance das supostas irregularidades. Apuntan evidentemente a prácticas irregulares de una serie de personas por las cuales le pedimos explicaciones al Partido Socialista, pero esa es la información de la que disponemos. Podemos fala xa do caso PSOE, creen que Pedro Sánchez ten que responder por estas informacións e apretan o socio de Goberno. Si se demostrase que hubiese una caja B, yo creo que quien tendría que dar explicaciones es el partido que comparte, los partidos que comparten gobierno con el Partido Socialista. O Partido Popular pide responsabilidades políticas e advierte: van a seguir sosteniendo un gobierno en el cual la actualidad viene marcada por los procedimientos judiciales por corrupción. A Xustiza dá un paso adiante na investigación dos pagamentos en metálico. Cita a declarar a próxima semana o que fora xerente do PSOE e unha traballadora de Ferraz. Por certo, o presidente do Goberno reabriu o debate sobre o cambio de hora que facemos 2 veces o ano. A próxima esta mesma fin de semana. Despois de que o Goberno descartara en xaneiro abordar este asunto, agora Pedro Sánchez propón a Unión Europea rematar co cambio horario. Como sabéis, esta semana se vuelve a cambiar la hora, otra vez. Y francamente yo ya no le veo sentido. En todas las encuestas a las que se les pregunta a los españoles y a los europeos, de manera mayoritaria están en contra de cambiar el horario. O Partido Popular restalle importancia a esa proposta de Pedro Sánchez. Cuca Gamarra di que non é nada novo e asegura que os problemas xudiciais do presidente do Goberno van continuar por moitas propostas que faga. Pedro Sánchez, en este sentido, siempre busca cualquier señuelo para intentar cambiar los temas de conversación de la actualidad política en España, ¿no? Pero por mucho que cambie la hora o no cambie la hora, la realidad es que los problemas de Pedro Sánchez con la agenda judicial va a ser la misma. O debate ven de vello e hoxe preguntámonos outra vez. Pode ser o da vindeira fin de semana o último cambio horario? Semella complicado porque para Bruxelas non é unha prioridade. Os Estados membros da Unión Europea non se poñen de acordo para abrir ese melón. A cesta da compra está cada vez máis cara, pero o certo é que na actualidade destinamos unha menor porcentaxe do soldo á alimentación que hai 40 anos. Nos 80 gastábamos o 28% do salario en comida e hoxe case a metade, o 15%. É un dos datos que recolle o último informe da Asociación de Fabricantes e Distribuidores que analiza os cambios nos hábitos de compra ao longo das últimas 4 décadas. Os expertos explican que o gasto en euros é maior, pero que a medida que aumenta a renda baixa a proporción destinada á comida.
Llego a casa, boto por encima para non manchar a outra roupa. Te la poñas de mañana para cocinar, para los animales, para todo. Tanto como para ir a pasarela, pois non me vexo. Que o estilo da rúa se traslada a pasarela non é novo, pero a firma italiana Miu Miu rompe os moldes coa súa última proposta: transformar en alta costura o mandilón de toda a vida. Ese que tantas mulleres levan décadas utilizando cada día para traballar na casa. Vémolo nuns minutos. Hoxe estamos moi pendentes de se finalmente os concellos do Morrazo alivian a suba que aprobaron na taxa do lixo e que prevé recibos de máis de 1.000 euros para a hostalaría. Hoxe había reunión coa alcaldesa, como foi, Demetrio? Se tratase dunha primeira reunión, neste caso unha reunión local, xa que foi a alcaldesa de Cangas con representantes dos comercios e da hostelería deste concello. Lembremos que esa nova taxa da recollida do lixo é da mancomunidade dos tres concellos de Cangas, de Moaña e de Bueu. Así que a reunión de hoxe, que valoraron positivamente tanto os representantes dos hostaleiros como a propia alcaldía, donde din, sí, se abriron portas para o diálogo, para chegar a acordos e polo menos solucionar ou mitigar ese problema da suba das taxas, despois dos protestas da semana pasada de que todo queda pendente para o próximo mércores, onde terá lugar esa reunión entre representantes de todos os colectivos cos representantes da mancomunidade da zona do Morrazo. A xuntanza rematou sen acordo. A mancomunidade do Morrazo segue adiante coa taxa do lixo que dispara os recibos nos concellos de Cangas, Moaña e Bueu. Comerciantes e hostaleiros agradecen a apertura do diálogo, pero xa preparan as alegacións. Levar as cousas máis importantes en común para propoñer e despois a partir de aí pois abrese o plazo de alegacións e poder metelas en alegacións e que se aproben esas alegacións e que sea todo un camiño de diálogo e democracia, que é o que ten que ser. Durante a reunión, a alcaldesa de Cangas defendeu que a mellora do servizo na actualidade deficitario pasa por trasladar o custe aos veciños. Sí que estamos dispostos a ver que maneira se pode axustar o documento e as tarifas. Eso sí, ten que ser, e eles o teñen claro tamén, dentro dunhos marxes que permitan manter o equilibrio económico. Os diferentes sectores e asociacións afectadas reuniránse este martes para preparar a próxima reunión comarcal coa mancomunidade, na que de novo tratarán de mitigar o prezo dos recibos. Unha vez que se publique a ordenanza, os afectados terán 30 días para presentar as alegacións. Outra xuntanza da que estábamos pendentes é a reunión en Santiago a tres bandas a conta da vertedura de residuos fecais ao río Sar. Unha vertedura que afecta a varios concellos da comarca dende a semana pasada. Reúnense a promotora da nova estación depuradora que depende do Ministerio, o Concello de Santiago e Augas de Galicia. Nuria. Sí, unha reunión que se celebra a esta hora aquí en Dependencias Municipais que comezou con 45 minutos de atraso e que ten por obxecto determinar que foi o que aconteceu para que parte das augas fecais que se tratan na estación depuradora da Silvuta remataran no río Sar. En declaracións a estes micrófonos hai escasos minutos o director de Augas de Galicia confirmaba en efecto que esa contaminación se debeu a un problema coa conexión dos novos colectores desta estación depuradora e dixo tamén que non é a primeira vez que se produce un suceso destas características. Se ven esas outras contaminacións rexistradas ao longo do mes de setembro foron de menor calibre. Os outros convocantes a esta reunión, por unha parte a promotora da depuradora e por outra o Concello de Santiago, non quixeron facer declaracións a esta casa, así como tampouco a Asociación Ecoloxista ADEGA. O director de Augas de Galicia nos dicía que quería sair desta reunión coa certeza de que non se vai volver a producir algo semellante. Que houbo foi un erro, pero un erro que non pode volver a pasar. Sabemos que o río Sar está nunhas condicións complicadas e a autorización que se dera de vertido ao Concello, a autorización provisional, deixaba certo marxe, pero, bueno, eu creo que estes erros das semanas pasadas teñen que quedar precisamente eso, finalizados xa a partir de agora. Outra vertedura sorprendente apareceu en Moaña. Máis dun cento de garrafas de auga cheas de cascallos que parecen proceder dunha obra de rehabilitación. De momento non se sabe quen son os responsables deste vertido ilegal que poderían enfrontarse a unha multa de ata 100.000 euros. Metidos en máis dun cento de garrafas de auga e envoltos con bolsas de plástico, así apareceu ata 1,5 toneladas de cascallos en Moaña. O que íbamos mirando é que iban aumentando, ao principio eran 3 ou 4 e cada vez pois iban a máis. En garrafóns de auga, baleiros, encheronos con non sei o que. En botellas desas de 5 litros de garrafa.
O entullo que podería proceder dunha obra de rehabilitación apareceu a carón destes colectores en San Chilán, nun lugar prohibido para o depósito deste tipo de residuos. Teñen un punto limpo onde poden chamar e facer todas estas cuestións, pero a xente igual é máis práctico tirar aí. Sí, unha maneira curiosa de desfacerse cando normalmente hai un contedor de obra onde se pode facer iso. Ao parecer non é a primeira vez que se producen verteduras similares na zona. Bueno, xa apareceron tamén ao lado das botellas outro tipo de residuos procedentes tamén, imagino, dunha obra dunha casa. Todo acumulado aí, non tiñamos nin espacio para aparcar. Verten aí de todo, colchóns, escombros, aceite, así cando non hai moita xente por aquí. Xa está aberta unha investigación para determinar a procedencia e a autoría da vertedura. Os seus responsables poderían enfrontarse a unha multa de entre 2.000 e 100.000 euros como autores dunha infracción ambiental grave. En París, hoxe tiña previsto reabrir o Louvre, pero finalmente vai permanecer todo o día pechado despois do roubo insólito que sufriu este domingo. A policía francesa busca aos 4 ladróns que levaron 8 xoias de valor incalculable que se exhibían neste museo o máis visitado do mundo. A decisión de manter pechado o Museo do Louvre tomouse no último momento, cando moitas persoas agardaban na entrada da pirámide para acceder ao interior. A dirección alegou motivos excepcionais despois do espectacular roubo este domingo das xoias da coroa francesa que se expoñían nunha sala do primeiro piso. Os 4 ladróns entraron polo balcón utilizando un guindastre, abriron un oco na fiestra nas vitrinas cunha radial, colleron as xoias e fuxiron en moto. Todo ocorreu en 7 minutos e diante das miradas incrédulas dos visitantes do museo, que incluso chegaron a gravalo co móvil. A policía francesa trata agora de identificar e localizar os ladróns que na súa fuxida deixaron caer unha das xoias. As 8 pezas roubadas, que teñen un valor incalculable, serían moi difíciles de revender no seu estado orixinal, polo que deberían ser despezadas. A outra hipótese coa que traballan os investigadores é que se trate dun roubo por encargo dun coleccionista privado. O roubo reavivou en Francia o debate sobre a seguridade do Louvre, a pinacoteca máis visitada do mundo, con case 9 millóns de visitantes anuais. O Códice Calistino, un dos documentos bibliográficos máis importantes do mundo que se custodiaba no arquivo da Catedral de Santiago, está desaparecido. En Galicia, o roubo de obras de arte máis sonado foi o do Códice Calistino. Os responsables do arquivo da Catedral de Santiago denunciaron a desaparición en xullo de 2011. O misterio mantívose ata que un ano despois a investigación deu con esta xoia do século XII nun garaxe do Milladoiro. Atopárono ali seguindo as pegadas do principal sospeitoso, José Manuel Fernández Castiñeiras, un electricista que traballara na Catedral durante anos. Sen chegar ao valor do códice, nas igrexas galegas hai pezas apreciadas polos que se dedican a traficar coa arte sacra. En setembro de 2022, na Operación 500, a policía desartellou unha rede que operaba por toda a comunidade e nos rexistros efectuados recuperaron máis de 200 obras. Esta pequena tablilla, chamada Aurora e valorada en 100 millóns de pesetas, vive desde o ano 85 unha historia de policías e ladróns. Así se relataba nun telexornal de 1991 a recuperación dun dos 2 cadros de Rubens que desapareceran do Museo de Belas Artes da Coruña. Coa axuda da Interpol e do Museo de Estocolmo, a outra tablilla do século XII recuperouse o ano seguinte do roubo en Nova York e esta 7 anos máis tarde en Florida. Foi o caso máis sonado en canto a roubo de pinturas de alto valor na nosa comunidade. Esta mañá a policía entregoulle oficialmente ao museo. Un accidente de moto acabou de forma tráxica esta madrugada en Pontevedra. Morreu o motorista de 29 anos que bateu contra a barreira e acabou na ría. Esther. A primeira voz de alarma deuna un particular que pouco antes das 5 da mañá chamaba a emerxencias para avisar de que atopara unha moto sinistrada tirada na vía e que non daba localizado o piloto da mesma. Emerxencias alertou entón a Garda Civil, Salvamento Marítimo, Emerxencias Sanitarias 061, Policía Local e Bombeiros de Pontevedra, que finalmente pouco despois, contra as 5:15, atopaban un corpo aboiando na auga a poucos metros da costa. A vítima mortal deste fatal accidente sería un veciño de Marín de 29 anos de idade. Saída de vía hoxe a mañá na Pastoriza, outra e outras na AP9 e así suma e segue. Son a tarde o 112 atendeu uns 30 accidentes de tráfico, a maioría esvaróns relacionados coa choiva. Que vimos o Bran, en tema de neumáticos, sociedade na carretera, por onde xa tránsito de camións e maquinaria agrícola, xa se presencia de aceite ou gasóleos incluso.
Follas, manchas de aceite, coas primeiras pingas despois de tantas semanas co asfalto seco, a estrada convértese nunha pista de patinaxe. Máis peligrosa está, porque ten aceites e ten todo, está máis peligrosa. Noto agarre diferente da pista, vamos, do asfalto. Non sei se será porque acumulo un pouquiño de suciedade, intento pois ir un pouquiño máis lento co coche. Guindas, tres e talleres non paran. Vou cambiar as rodas, que empezou a chover e están media gastadas e vou nos cambiar. Desde o viernes ou así, como xa a previsión iba sendo de chuvias cara esta semana, pois, bueno, a xente xa se empezou a preocupar e a recibir chamadas aquí no taller para o tema dos neumáticos. A proba das rodas como principal elemento de agarre é ben sinxela. Aquí, como vemos, non se ve nada da parte dorada, entonces aquí estaría un neumático en perfectas condicións para o uso. Conforme aquí podemos ver que se ve todo a parte dorada. Por diante queda moito outono e máis inverno e para se facer unha idea, un dato. En España o número de sinistros aumenta nun 70% en días de choiva. A Corporación Municipal de Lugo gardou un minuto de silencio este mediodía pola muller de 33 anos falecida ao ser golpeada por unha vaca no San Froilán. A vítima, veciña de Vila García, levaba ingresada na UCI dende o 5 de outubro, pero finalmente non logrou repoñerse das feridas. O enterro será hoxe en Vilaxoán. E atención ao historial dun veciño de Viveiro que detiveron 2 veces en menos de 24 horas. Primeiro por un roubo e despois por abalanzarse espido contra o coche da policía. O home estaba fora de sí e mesmo golpeou o vehículo. Cando lograron reducilo e leválo á comisaría, os axentes comprobaron que xa o detiveran horas antes por roubar varios móviles nunha tenda de telefonía de Burela. E a cousa non remata aí. Tamén o identificaran por varios altercados en locais nocturnos de Viveiro. E non deixamos a provincia de Lugo. En Becerreá detiveron un home por transportar no maleteiro do seu coche medicamentos prohibidos no noso país. Eran, na súa maioría, estimulantes sexuais e entraron en España sen pasar ningún control de calidade. O detido non tiña a receita obrigatoria para mercar esas sustancias nin acredita que os declarara. Ademais dos medicamentos, interviñéronlle 1.000 euros fraccionados en billetes de 50. Está investigado por un delito contra a saúde pública por a presunta venda ilegal deses produtos. En Meaño están preocupados pola cantidade de coches que arderon nas rúas nos últimos tempos. As forzas de seguridade sospeitan que a maioría foron intencionados. 2 vehículos arderon nesta rúa dos Colexios baixo o portal do número 1 do núcleo de Dena, no concello pontevedrés de Meaño. Foi de madrugada, hai menos dun mes. A dona dun deles, que está segura de que alguén lle prendeu lume, confirma que foi a propia Garda Civil a que avisou do que estaba acontecendo. O outro coche que se viu afectado pertencía a un home que vive en Madrid e que estaba visitando a súa nai. A pasada semana na zona de Altimira ardeu outro vehículo en circunstancias similares. Efectivos de emerxencias de Sanxenxo acudiron para extinguilo. Nos meses de maio e agosto, tamén na zona da Praza do Corazón, outros coches arderon de madrugada. Os veciños están fartos destes feitos e reclaman máis vigilancia policial. Algúns teñen medo e non queren dar a cara diante das cámaras. Pensan que o mellor non todos, pero a maioría destes incendios son provocados. Dende o Concello de Sanxenxo aseguran que estes sucesos están baixo investigación e que non poden dar máis información ao respecto. Meaño só conta cun policía local e os postos da Garda Civil máis próximos son os do Grove e Sanxenxo. A veciñanza, mentres tanto, agarda preocupada e desexosa de que pronto as investigacións cheguen a bo termo e dean co responsable ou responsables destes incidentes. Un incendio calcinou por completo un coche aparcado nunha rúa do Oural, en Sarria. Segundo a súa dona, que vive xusto en fronte onde estaba estacionado o vehículo, prendeulle lume a exparella da súa sobriña. Ha echado gasolina o gasol, lo que, vamos, yo creo que sería gasolina para que eso ardiera. La ha echado en la parte de adelante, rápidamente ha salido de mi calle y entonces es cuando mi vecina ha visto el coche aparcado, un Alfa Romero en negro. La ha visto aparcado en la calle de enfrente, la carretera de enfrente, y se quedaba otro allí, y al otro lo ha visto que estaba andando para los lados, iba para arriba y para abajo como vigilando. A tal lugar desprazaronse os bombeiros de Sarria que evitaron que as lapas se propagasen a unha vivenda deshabitada que sí se viu afectada polo fume. Pola súa parte, a propietaria do turismo incendiado temeu que o lume chegase tamén á súa casa. O vehículo estaba prácticamente calcinado. Procedemos a apagalo
e o vehículo, como estaba pegado a unha vivenda, pois astillou os cristais dunha ventana e derretiu un pouco que a persiana, encheuse de fume a vivenda. Entón, procedeuse a entrar na vivenda, a ventilala, comprobar que a cámara térmica que non houbera puntos quentes. Unha vez presentada a correspondente denuncia, a Garda Civil está a investigar o caso. E o lume tamén provocou momentos de pánico a bordo dun voo de Air China. O avión tivo que aterrar de emerxencia cando empezou a arder unha batería portátil de litio dentro dese compartimento das equipaxes. A tripulación evacuou os pasaxeiros e non hai ningún ferido, pero xa van varios episodios semellantes nos últimos meses en Asia. O ourizo xa é un dos mariscos máis apreciados das rías galegas e dos que mellor se pagan. Hoxe comezou a campaña no Grove. Paula. Sí, Antía, precisamente hoxe aquí neste porto de Pedras Negras no Grove puidemos falar con eses primeiros mariñeiros, eses buceadores que chegaron cos primeiros kilos deste prezado equinodermo, eses 30 kilos que teñen permitido cada buceador. E ao certo é que non quixeron aventurarse, adiantarse, a estimarnos como pode ser esa tempada, pero sí que pensan que vai haber un pouquiño menos de xénero. Por iso, tamén se estima que o prezo na lonxa cando saia será maior que o da pasada tempada, que estaba a 12 euros. Desta vez vanse pagar como prezo mínimo 13 euros, pero tamén temos que facer un pequeno apunte, que este non é un produto que remata habitualmente na lonxa. Aquí tamén os mariñeiros comentáronnos que habitualmente adoita estar xa premercado antes de que chegue aquí a Porto e ir a locais de restauración, pero tamén é moi común que marche fora este produto das nosas fronteiras, especialmente en España, a outros territorios como Asturias ou Barcelona, pero tamén outros países europeos, como veciño Francia. Son os primeiros ourizos desta campaña que arranca hoxe. As 14 embarcacións que saían do porto do Grove esta madrugada xa regresaron. Ainda é temprano, hai moita alga nas pedras, entonces non se ve tan ben. É demasiado pronto para decir como irá a campaña, pero bueno, de momento tomámoslo con optimismo e a ver que sale de aí. Moi jodido, hai pouquiño de todo e a ver se dura para toda a campaña. Ao ser o primer día, pois non sabemos ben, non recorremos todas as zonas, metémonos cada un en un sitio ou probamos en dous, pero ainda é moi pronto para saber. É certo, é verdad que erizo escasea en todos lados, é unha cousa que tarda moito en crecer e cada vez vai a menos, por iso tamén foi subindo de prezo. 28 buzos, 2 en cada embarcación buscarán o prezado equinodermo. Como máximo, cada barco ten un tope de captura de 60 kilos diarios. 30 kilos por persona, son 2 cupos, 60 kilos, E os outros estes os 60? Sí, hoxe sí. A ver, hai días que se leva moi ben, se fai bo tempo, o que pasa é que isto traballase nos meses de inverno e a veces rompe moito o mar, porque además traballamos en zonas onde traballan o percebe tamén, o erizo está na rompiente, e cando hai mar de fondo rompe o mar bastante, hai veces que costa moito, pásase bastante mal, pero bueno, hai que leválo así como se poida aí. No 2024 superaron as 35 toneladas e os 483.000 euros. O noso pincho chamase Bancal e é un ravioli recheo de pulpo e queixos galegos e está emplantado nunha tella da alfarería tradicional de Niño de Águia e nel mezclamos colores como é característico da paisaxe típica de outono na Ribeira Sacra. A que acaban de ver é unha das tapas que opta a ser a mellor de Galicia no campeonato que se celebra na Ribeira Sacra no Mosteiro de San Pedro de Rocas. Participan uns 40 cociñeiros e cociñeiras de toda a comunidade. Búscase a orixinalidade, a rapidez e, sobre todo, potenciar os produtos locais. En apenas 15 minutos, estes cociñeiros e cociñeiras deben preparar un petisco orixinal e saboroso nas cociñas improvisadas deste mosteiro de San Pedro de Rocas, no corazón da Ribeira Sacra. Unha roca de sifón, ou sea, un bizcocho de roca de sifón, temos a almeja, temos unha caldeirada de nécora, ca caldeirada fixemos unha mermelada e incorporamos con crujiente de alga. Maragota que limpamos, desespiñamos, damos un toque de salazón, de afumado, e, bueno, aquí vamos a representar o que é unha tarde de San Martiño, digamos, na casa de miña abuela. Tapas e petiscos que evocan emocións e sentimentos que teñen que chegar tamén aos corazóns e os padais dun xurado que deberá puntualos. En que sean unas raciones de tapa y de pincho, no irnos al concepto de plato, que sea algo elaborado, que defiendan el producto local, sobre todo, y que sea viable a la hora de llevarlo a cabo en un bar, en una barra.
Nesta cuarta edición do Campeonato de Tapas e Petiscos de Galicia búscase a promoción dos nosos produtos e dos nosos cociñeiros, pero tamén defenden a cultura do tapeo. No es para saciar el apetito, es para estar con los amigos, para comer algo mientras tomas un vino, una cerveza, un refresco, lo que quieras. No corazón da Ribeira Sacra non podía faltar un petisco chamado bancal sen glute, apto para celíacos. É un ravioli recheo de pulpo e queixos galegos e está emplatado nunha tella da Alfarería Tradicional de Niño d'Águia. O lugar o Mosteiro de San Pedro de Rocas non foi escollido ao azar, queren enxalzar a cultura, a paisaxe e a gastronomía dun lugar que é firme candidato a Patrimonio Mundial pola UNESCO. A bata galega, esa de toda a vida que moitos asocian coas aboas, nunca pasará de moda. Agora, non só os vemos na rúa, tamén están na pasarela de París. O desfile da firma Miu Miu recuperou esta peza de roupa icónica e deulle unha volta fashion. A moda é o que ten. Bebe de todas fontes e semella que a última tendencia da pasarela de París son as míticas batas das aboas galegas. O desfile da casa italiana que fundou Miuccia Prada fixo unha revisión da peza de roupa máis común no rural galego. Tanto como para ir a pasarela, pois non me vexo. Chegas da calle, pos o mandilón, bumba, xa te pos a cociñar, xa te pos a fregar. Estás todo o día coa bata. Dizo desas de traspaso, que esas que teñas un jasé por baixo valen tanto para verán como para inverno. Son pezas multiusos que mesmo callaron nas novas xeracións. A máis dos novos modelos da alta costura, as de toda a vida poden mercarse nas mercerías por uns 15 euros. E notan que aumentou a demanda. Sí que se puso de moda, eu creo que despois do anuncio este da tele, que porque empezou a vir xente así como máis xovenciña, máis xovenciña para min, pero non tan, a buscalas, a pedir, as tallas empezaron tamén a cambiar, antes pois vendía as tallas moi grandotas, agora xa vendes tallas xa máis pequeniñas. Ia comprar unha para a miña nora, porque ahora dis que crees como a abuela, que crees como as maiores, e comprou unha pero era cortiña que era unha máis larga. E como toda moda, ten os seus defensores e detractores. Que leven o que queiran, pero para min non. Non. Eu mirei a miña nai con iso, mirei a miña abuela, mirei a miña sogra, e xa me chegou. Sexa na pasarela ou na leira, temos mandilón para rato. E se cadra, podemos atopar algún mandilón na nova tenda de roupa usada que acaba de abrir Cáritas en Vilagarcía. É un proxecto para reciclar roupa de segunda man e, sobre todo, para darlles oportunidades de traballo a persoas en situación vulnerable e que teñan moi difícil conseguir un emprego. É unha segunda oportunidade para estes pantalóns e a primeira real para Astrid, nai de 3 fillos que chegou do Salvador. Porque he tenido la oportunidad en otro trabajo al cual se me dificultaba mucho llegar. Iban dando 2 horas y regresaban dando 2 horas. Entonces este trabajo para mí es mi primera oportunidad. É unha empresa que converte cada unha das prendas, as que damos unha segunda vida, as converte en postos de inserción social, novos proxectos de vida para persoas en situación de vulnerabilidade. Como parados de máis de 50 anos, vítimas de trata, expresidiarios e, sobre todo, inmigrantes. Disponemos de un capital humano maravilloso que se habitúa a vivir en España y que quiere vivir con nosotros y que quiere trabajar con nosotros y que nos da muchas de las cosas que nosotros no tenemos ahora mismo. Como Lisette, colombiana, que ata agora en Galicia só puidera traballar en negro. Todas las semanas estamos recibiendo mercancía nueva, 1 o 2 veces a la semana. Hay cosas realmente muy bonitas y muy buen estado. A de Vilagarcía é a quinta tenda que abre Cáritas Diocesana de Santiago. O propio arcebispo bendiciuna de palabra e de obra. Esto es una buena prenda. ¿La probamos? A ver, tú hasta con chaqueta, que es una forma de probar. Para que siga ofrecendo oportunidades. Esto me la arregla, esto no es problema. O número de peregrinos que chegan a Santiago non deixa de medrar. O ano pasado quedamos ás portas das 500.000 compostelas e este ano xa alcanzamos esa cifra. Hoxe mesmo, a 20 de outubro, o peregrino medio millón deste 2025 é un home natural de Bogotá que se amosou moi sorprendido e emocionado polo recibimento.
Saíron ao encontro o presidente da Xunta e o director de Turismo de Galicia e esperaba o arcebispo de Santiago no Centro Internacional de Acollida ao Peregrino. Jairo Forero, natural de Colombia, fixo o camiño portugués desde Baiona para honrar a súa muller, Patricia, que faleceu o día de Nadal de 2024. E fixo acompañado de seu fillo. Nicolás se enteró de mi plan para venir solo, ya que no estaba en compañía de ella físicamente, y él se ofreció a acompañarme. Él es quien actualmente me cuida físicamente y ella espiritualmente. Jairo, afeccionado á fotografía, asegura que leva de Galicia paisaxes que non esquecerá nunca. Que nos vamos muy agradecidos de toda la comunidad, de todas las personas que nos atendieron en los hoteles. Lo que queremos es que los que vengan tengan la experiencia que tuvieron Jairo y Nicolás, que tenían también ahora la idea de repetir, van a prolongar un poco más su viaje por España y eso, lo importante no es el número, lo importante es la calidad. Damando arcebispo recibiu a Compostela e despois, entre bromas, a certificación e unha cuncha de prata que conmemora un fito tamén pro turismo de Galicia. Esta cifra es una llamada, un logro que nos invita a una exigencia mayor en el cuidado del Camino de Santiago. Camiños que xa trouxeron a Santiago neste 2025 medio millón de historias como a de Jairo. Eso queda un ano e un par de meses pro Xacobeo 27. Os murais de Urbano Lugrís na rúa Olmos da Coruña xa son oficialmente ben de interese cultural. O Consello da Xunta acaba de aprobar esa declaración, Ana. O que isto supón é un recoñecemento tanto a nivel artístico como a patrimonial dunhas obras únicas, quizáis as máis emblemáticas que o pintor coruñés Urbano Lugrís fixo alá polo ano 1951 no interior deste inmoble, recreando un universo de mitoloxía, de soños e tamén de tradicións. A súa declaración como a Vic o que vai garantir tamén é a conservación destes murais no seu emprazamento original e, polo tanto, permitindo tamén dar un paso importante de cara á súa restauración. Ainda faltan máis de 2 meses para o Nadal, pero xa saben que en Vigo levan outro calendario e xa teñen aberta a tenda que vende máis de 200 variedades de turrón. Hainos con mazá, con queixo de tetilla e ata con marisco. É lóxico que custe elixir entre 250 variedades de turrón. Eu para min o albariño non me vai. Tengo clásico, que teña unhas almendriñas ricas, me encanta. Tenemos el cliente clásico que le gusta el turrón duro de toda la vida y también tenemos el cliente que nos dice, Antonio, vamos a hacer algo diferente, como un pulpo a la gallega, como un turrón de ostra, como un turrón de vino albariño, es decir, cosas muy diferentes. De champaña con petacetas, de marisco, de tetilla con pistachos, diferentes pero cun denominador común, elaborados con produtos de proximidade e de xeito artesanal. Producto de la tierra, un producto gallego, algo diferente, algo que no sea industrial. Nosotros somos artesanos. E baixo estas premisas, un turrón de mazá é unha das novidades deste ano. Con una manzana de aquí de gallega, de una aldea de aquí cerca de Vigo, y con una miel también de una aldea de Baiona y un poquito de canela ceilán que le da un toque increíble. Muchas horas sin dormir porque, claro, estas recetas no se pueden hacer de hoy para hoy. Esas recetas requieren mucho trabajo, mucho experimentos. Aquí o turrón véndese por tableta e córtase diante do cliente, porén, haberá sorpresas para degustalo. Os voy a dar una super novedad, que es un turrón que no se hace en el mundo, que nosotros lo vamos a sacar, que es un turrón que está mirado por el tema de la joiva. Sí, podréis degustar nuestros turrones. ¿De qué manera? Pues ya lo veremos. A chuvia inspirou este ano a este mestre surrealista do turrón que xa forma parte da estampa do Nadal vigués. As súas creacións xa se poden mercar en Vigo. Gracias, hasta luego.